unha é o manexo, outro é o ordeño. Se non o faz ben, pois tamén algo, a alimentación tamén pode repercutir na mamitis. Empecé a vacunar, habrá ano e medio. Sí, ano e medio. E que me levou a vacunar? Pois a técnico aquí, Mónica, pois aconsellou-me que vacunese. Porque naqueles momentos eu tiña bastante E coli. E con solo salvar unha vaca de coli, pois eu cubríamos gastos da vacuna. Entonces miramos a ver e resultou. Non chegaba a crer que fixera o efecto que fixo. Pero ben, ben, convénceme. Porque me aconsellaron que podía probar e despois vin que daba resultado e repetín el efecto que causou, que as vacas pois farían ben, farían sin ter mamitis, e arrancaban ben e non había problemas. E a nivel económico, que non tuven que tratar vacas, outros beneficios, o benestar meu, porque eu me poñía moi nerviosa na máis ver mamitis. Que se arriesgue, que funciona, que vai ben. E hai resultados. De feito, as células que van abaixo. Xa me preocupa ter tan poucas.